a maior, segundo o número de deputados, e xa está na tribuna para desenvolver o seu discurso, a súa alocución, como eu dicía, por un tempo de 40 minutos. Perfecto. Este vaise e aquel vaise, e todos se van. Galicia sen homes quedas que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas. Tes campos de soledad, e nais que non teñen fillos, e fillos que non ten pais. E tes corazóns que sofren longas ausencias mortás, viúvas de vivos e mortos que ninguén consolará. Señora Presidenta, señor Feijóo, con este desgarrador poema reflectía Rosalía en Follas Novas o drama da emigración. Pasaron máis de 100 anos onde Rosalía decía Galicia sen homes quedas. Hoxe teríamos que decir Galiza sen mozas e mozos quedas. Pero o drama se repite. Galiza desángrase. Mire, señor Feijóo, nos últimos anos máis de 60.000 mozas e mozos tiveron que emigrar. Aínda que quizá vostede prefira decir, como Fátima Báñez, que optaron pola mobilidade exterior. Según o INE, Galiza perderá 130.000 habitantes nos vindeiros 10 anos. E só 4 de cada 10 persoas estarán en idade de traballar. Esa é a realidade, señor Feijóo. En Galiza, os ocupados xa representan menos da mitade da poboación. Máis de 90.000 familias teñen a todos os seus membros no paro. Según Cáritas, 650.000 galegos viven en situación de pobreza, un de cada 4 cidadáns deste país. Non son fríos dados para a estatística, señorías. Son dados que agochan auténticos dramas persoais, como o da rapaza en paro que está na tribuna e que xa ten decidido emigrar porque non lle queda outro remedio. Pero despois de escoitalo hoxe pola mañá, señor Feijóo, cheguei á conclusión de que eu non vivo no mesmo país que vostede. Eu non vivo nesa Galiza virtual que só existe nos seus papéis. Mentre se parapeta nos cidadáns, mesmo ten o atrevimento de citar as vítimas de Angrois para usalos como coartada do fracaso das súas políticas. Mire, vostede sigue practicando o vello dito que a realidade non me estrague un titular. Así entende vostede a política. Marketing, apariencia, agachar o seu fracaso tras o muro da propaganda no que ten convertido a TVG. Marketing e tamén soberbia, insensibilidade. Hoxe a mañá volveu a demostralo cun discurso sen corazón, señor Feijóo. Sí, señor. Mire, describíao a perfección hai máis dun ano a miña compañeira Ana Pontón cando lembraba o retrato de Dorian Gray, de Oscar Wilde, desde esta mesma tribuna. Igual que a Dorian Gray, o único que a vostede lle preocupa é ocultar o seu verdadeiro retrato. Por iso, cando compareceu nesta Cámara para intentar explicar o inexplicável a súa relación con Marcial Dorado, houbo efectivamente unha frase que o delatou. Se tivese a máis mínima información da relación de Marcial Dorado con narcotráfico, non tería posado para esas fotos. Como xa lle dixen naquel momento, o grave non son as fotos, o grave é o que revelan esas fotos. Pero vostede entende a política como colocar un titular e que lle saquen unha boa foto que oculte o seu verdadeiro retrato. Por iso, nos días previos a este debate, colocou o titular de que hai que dignificar a política.
Mesmo hoxe falou da exemplaridade da política, aínda que, curiosamente, esqueceu falar da corrupción. Pois claro que hai que dignificar a política, señor Feijóo, claro que sí. A antipolítica conduce ao fascismo, conduce a convertir os cidadáns en súditos. Pero mire, para dignificar a política, o primeiro que ten que facer é explicar a súa relación cun narcotraficante, ten que explicar tamén a implicación do Partido Popular de Galiza nas tramas de corrupción do Partido Popular e ten que decirnos que máis ten que pasar para rexenerar esa nova Marbella a que, para desgracia dos santiagueses e santiaguesas, o Partido Popular ten convertido o Concello de Santiago. Ten que explicar iso se quere dignificar a política. Pero mire, dicía que para vostede a política é colocar un bo titular e unha boa foto. Por iso, veu hoxe de novo, se é recurrente nas súas intervencións nesta Cámara, co titular de que Galiza fixo os deberes mellor que ninguén. A que se refire? A presumir de cumplir os obxectivos de déficit multiplicando a débeda pública por 3, xerando máis débeda pública que todos os gobernos autonómicos anteriores xuntos. Ou refírese, en cambio, a ser o campeón do austericidio a costa de empobrecer a xente e de arruinar este país. Nin pedra deixaron en onde eu vivira. Sen lar, sen abrigo, morei nas cortiñas. Ao raso cas lebres, dormín nas campías. Cantou tamén Rosalía en A xusticia pola man. Hoxe, señor Feijóo, este poema de Rosalía podería referirse ás vítimas dos desafiuzamentos, as que se condea a vivir na rúa, mentres vostede presume dun protocolo sen validez nin eficacia legal, como estamos a ver nos novos desafiuzamentos que se están producindo na cidade da Coruña. Por que non se lle aplica á banca unha quita sobre as hipotecas, señor Feijóo? Acaso a banca non foi a responsável da sobrevaloración da vivenda durante a época de engorde da burbulla inmobiliaria? Pero mire, este poema de Rosalía podería referirse tamén aos miles de parados no noso país que ficaron sen ningunha prestación, ou ás mulleres que sofren con máis dureza a crise mentres vostede acaba coas políticas de igualdade e coas políticas de fomento da conciliación. E cal é a resposta do Partido Popular a esta situación? Recurtar as liberdades públicas, criminalizar os colectivos que protestan e coselos a multas, como están facendo, por certo, cos representantes das plataformas de estafados polas preferentes, algún dos cales tamén está na tribuna. Esa é a súa sensibilidade social e ese é o seu compromiso coa rexeneración da democracia. Vostede, máis que un gobernante, parece un frío contábel o que lle importan máis os números que as persoas. Claro que dirá que os números son importantes, que non podemos vivir por riba das nosas posibilidades. A bella cantinela da dereita para negar toda posibilidade aos de abaixo, para impoñer unha sociedade de ricos e de pobres. Eso que esconde esa bella cantinela. Pero mire, dado que os números son importantes, permítame que ilustre con números o que veño de decir. O goberno español recortará as pensións nos próximos 9 anos en 33.000 millóns de euros. 33.000 millóns de euros. Só en axudas directas á banca, a banca leva recibido máis do doble. Debe de ser esa a solidariedade a que apelaba vostede na súa intervención de pola mañá. Unha solidariedade ao revés. Está vostede de acordo en que se recorten as pensións? En Galiza temos a porcentaxe máis alta de pensionistas e, ademais, os nosos pensionistas cobran as pensións máis baixas do Estado. Vostede, como presidente de Galiza, a ese respeito non ten nada que decir. Mire, non só non di nada, senón que aínda por riba recorta as prestacións que dependen da Xunta de Galiza, como fixo coas mariscadoras. O goberno español aproba amnistías fiscais
para os grandes defraudadores mentres lanza unha campaña de saqueo contra os nosos emigrantes retornados. De saqueo, de auténtico saqueo. Ese é o pago, o esforzo e sacrificio que fixeron os nosos emigrantes. Mire, na tribuna hai tamén un representante dese colectivo. Fágolle unha invitación. Míreo os ollos e explíquelle se vai facer algo para evitar ese atropelo contra centos de miles de migrantes retornados no noso país. Mentres o señor Rajoy dinos que non se pode gastar o que non se ten, embárcase no apoio á candidatura olímpica de Madrid. Pan e circo, aínda que, por desgracia, pan haxa cada vez menos e o circo sexa unha coartada para seguir concentrando todo en Madrid, para seguir profundizando nese centralismo que vostede negaba pola mañá. Negaba pola mañá mentres anunciaba que por fin, nun prazo de tempo vindeiro, inda que se acumulen novos retrasos, as cidades galegas van estar ben conectadas por ferrocarril con Madrid, ignorando que van seguir estando moitas delas incomunicadas entre sí. E logo di que non hai centralismo. Pero falemos tamén de números en Galiza, señor Feijóo. Vostede, faltando a súa palabra, volve a recortar os empregados públicos mentres tira os cartos en propaganda. Establece o repago nos comedores escolares, no transporte sanitario, nos medicamentos, mentres dilapida recursos públicos para que se forren as concesionarias das autovías e do novo Hospital de Vigo. Quere números? Máis de 3.000 millóns de euros comprometidos en colaboración público-privada até o ano 2039. Só pola autovía da Costa da Morte haberá que pagar 751 millóns de euros cando o custe da obra non chega a 200. E, mentres tanto, señor Feijóo, cando hai pais que non poden dar de comer aos seus fillos, porque esa é a realidade que estamos vivindo no noso país, hai pais que non poden dar de comer aos seus fillos, vostedes establecen o repago nos comedores escolares. Sabe o que está pasando? Sabe o que está pasando realmente? Que hai pais que renuncian ao comedor e os nenos teñen que ir cun bocadillo á escola. Eso que está pasando, señor Feijóo. Esa é a súa sensibilidade social. Pregúntelle tamén aos pais que hai na tribuna. E falaba de repago, porque, mire, os cidadáns se pagan con impostos os servizos públicos. É nos impostos onde hai que establecer diferencias de pago e non no cobro deses servicios. Pero vostede prefire que os que máis teñen paguen menos, mentre sube os impostos indirectos, como vai facer co chamado céntimo sanitario. Hoxe, quizás para compensalo, anunciou unha baixada no tramo autonómico do IRPF. O chocolate do loro, señor Feijóo. Pode cuantificar esa baixada? Mire, según as nosas contas, non chegarían serían pouco máis de 7 euros ao mes. Emprazolle desde esta tribuna que cuantifique esa baixada. Pero mire, aparte diso, por que non lle sube o IRPF a rendas máis altas? Por que non establece un imposto sobre as grandes superficies comerciais ou sobre os depósitos bancarios? O Bloque Nacionalista Galego ten feito todas estas propostas e a todas dixeron vostedes que non. Mire, o acontecido co imposto sobre os depósitos bancarios é unha mostra do seu sometemento ao goberno central e aos intereses da banca. Varias comunidades estableceron ese imposto. A Xunta, en cambio, non quixo. O goberno central, para deixalos en efecto, cometendo un auténtico fraude de lei, estableceu un imposto estatal do tipo cero, para que non paguen os bancos. Agora o Tribunal Constitucional obriga o Estado a compensar esas comunidades, mentres Galiza, froito da súa maravillosa xestión, porque está claro que vostede é un maravilloso xestor, non recibirá ningunha compensación. Estes son os custes que ten para Galiza, señor Feijóo, a súa sumisión. Pero sigamos falando de números. O seu goberno asinou unha reforma do sistema de financiación autonómica que fixo que Galiza leve perdidos 1.000 millóns de euros.
166.000 millóns das antigas pesetas. Non está nada mal, verdade? Vai reabrirse de novo o debate sobre o modelo de financiación. Ten algunha proposta distinta a esperar o que lle dite o señor Rajoy? Miren, o BNG ten a súa autonomía fiscal plena para Galiza. Que Galiza recaude e xestione todos os impostos polos que tributan os cidadáns e as empresas que operan en Galiza. E facémolo por un motivo, señor Feijóo, para evitar que o diñeiro que se recada en Galiza tamén emigre. Resulta que o Estado recada no noso país moito máis do que transfire a Galiza. Os dados demostran que as comunidades que teñen autonomía fiscal plena teñen mellores indicadores sociais e económicos. O actual sistema condea a Galiza a unha dependencia crónica do Estado que este utiliza para impor brutais recortes. E os galegos e as galegas necesitamos que o diñeiro que se recada en Galiza frente a eses dictados de recortes do Estado sexa investido no noso ensino, na nosa sanidade, en crear riqueza e emprego no noso país. E frente a esta proposta, cal é a súa proposta, señor Feijóo? Vai reclamar, por poñer un exemplo, que o imposto de sociedades se incorpore á nosa cesta de tributos como xa acontece en Euskal Herria. En Euskal Herria, todas as empresas devengan o imposto de sociedades pola parte que corresponde á actividade económica xerada no País Vasco, incluídas as empresas galegas, señor Feijóo, incluída Unión Fenosa, Citroën, Inditex. En cambio, en Galiza, incluso empresas con sede en Galiza ou que operan prioritariamente no noso país, como os que acabo de citar, non tributan aquí senón en Madrid. Mire, facendo un cálculo conservador, a territorialización do imposto de sociedades reportaría bastante máis de 1.000 millóns de euros o ano a nosa facenda. Por tanto, esta é a proposta do BNG. Díganos cal é a súa proposta, señor Feijóo. Decía que vostede entende a política como marketing, como un xogo de apariencias. Por iso, agora ven este debate co titular de que ofrece diálogo. Pero mire, neste Parlamento, froito do diálogo, aprobouse por unanimidade un plan xeral de normalización lingüística. E vostedes traizoaron ese acordo co decreto lingüicida. Se aínda somos galegos, é por obra e gracia do idioma. Dixo Castelao. Castelao, o das medallas, digo por si non lle soa. Por iso, señor Feijóo, atacar o galego é atacar a nosa identidade, é atacar as nosas raíces. Sí, señor Feijóo, ainda que se ría, atacar as nosas raíces, as raíces. Mire, así se chamaba unha serie de televisión dos anos 70, baseada nunha novela de Alex Haley, que narraba a historia dos escravos afro-norteamericanos. Nesa serie, o seu protagonista era cosido a zorregazos por negarse a aceitar o nome de Toby imposto polos seus captores e querer seguir sendo Kunta Kinte. Pois sabe unha cousa, vostedes compórtanse co galego como aqueles negreiros de raíces. Compórtanse como aqueles negreiros. Pero o galego, señor Feijóo, non é só unha cuestión de identidade, non é só unha cuestión de raíces. O galego, dado que lle importan tantos números, é tamén unha cuestión económica. Ter un idioma propio ten un valor incalculável, tamén no económico. O galego é unha ventá para comunicarse con 250 millóns de persoas no mundo. Unha ventá de oportunidades para dar soporte a unha potente industria cultural e de comunicación que cree riqueza e emprego no noso país. Pero se o autoodio lévalle a non comprender isto e a exercer de piquete de demolición da nosa cultura, porque vostedes están exercendo de piquete de demolición da nosa cultura. Mire, vou non ilustrar.
destinan case o dobre de cartos á seguridade dos edificios do Gallás que as industrias culturais galegas. Gastan 7 veces máis na calefacción e na limpeza da cidade da cultura que na promoción do talento audiovisual galego. E logo ten o descaro de falar hoxe pola mañá dunha lei que blinde a rendabilidade dos fondos públicos. Ese é o seu compromiso real coa cultura do noso país. Ofrece diálogo. Mire, señor Feijóo, froito do diálogo, neste Parlamento houbo multitude de acordos para defender o sector naval. Que fixo vostede para cumplilos? Exixiu o levantamento do veto a Fene? Non. Exixiu que se levantasen as restriccións a Navantia? Non. Cumpleu o seu compromiso de crear un centro de reparacións do naval en Vigo e outro en Ferrol? Porque, mire, vostede, señor Feijóo, en Ferrol prometeu un en Ferrol e en Vigo prometeu outro en Vigo. Pois tampouco. Voulle dicir, en cambio, o que si fixo. Votar pola mañá a favor do dique aquí e pola tarde en contra en Madrid. Eso foi o que fixo vostede. Ese é o problema, señor Feijóo. Vostede non é críbel, non ten palabra, non cumple nunca os seus compromisos. Mire, se vostede fose de fiar, hai un ano que en Navantia, Ferrol e en Barreras estarían cortando chapa. E agora véndennos como un éxito do seu goberno que estean estes asteleiros entre os 11 esteleiros seleccionados no concurso de Pemex. Mire, vostede mentiu, señor Feijóo. Vostede enganou os traballadores do sector naval e enganou a sociedade galega. Vostede dixo que os contratos de Pemex eran firmes e agora sabemos que eso é total e absolutamente falso. Pero permítanme que siga. Neste Parlamento aprobouse que non houbese unha quita aos estafados das preferentes. E que fixeron vostedes? O mesmo. Votar pola mañá en contra da quita aquí e pola tarde a favor en Madrid. Fixeron exactamente o mesmo. Vostede anunciou que ia solicitar a reapertura do proceso de arbitraxe. Pero o FROP díxolle que non. E vostede achantou, señor Feijóo, por moito que hoxe pola mañá seguise vendendo fume. Según o FROP, só o 50% dos estafados polas preferentes recuperou o diñeiro investido. E vostede aceita que Nova Galicia Banco sexa vendida sen asegurar sequer que se lle devolva o diñeiro á totalidade dos estafados. Mire, e xa que falo de Nova Galicia Banco, tamén houbo acordos unánimes, froito do diálogo, neste Parlamento, para que Galiza conserve as súas entidades de aforro. E agora vostede actúa como cómplice necesario para o expolio do noso aforro, porque iso é o que está facendo, señor Feijóo. Mire, cando vostede chegou á presidencia da Xunta, Galiza tiña 2 caixas e tiña 3 bancos. E agora estamos ás portas de quedar sen ningún. Sobre o futuro de Nova Galicia Banco, dixo hoxe pola mañá que o goberno galego non ten competencias, pero ten opinión. Non ten competencias, pero ten opinión. Que democrática é esa España solidaria da que vostede falaba hoxe pola mañá, que permite que o goberno galego teña opinión sobre o que outros van facer con o noso aforro. Que democrática. Di que a posición do seu goberno é que o comprador manteña o seu compromiso con Galiza. Unha recomendación, señor Feijóo. Non se molle vostede tanto. Non é necesario que se molle tanto. Di que o comprador manteña o seu compromiso con Galiza. Mire, iso mismo dixo o Banco Popular cando mercou o Banco Pastor, e hoxe o edificio do Banco Pastor na Coruña é un edificio baleiro. É unha cáscara sin nada dentro. Esa é a realidade, señor Feijóo. Vostede non só non se opón á venda, senón que pretende convencernos de que este é incluso o mellor momento para vender. Anúnciase a venda sin asegurar a devolución do diñeiro estafado polas preferentes, anúnciase a venda sen asegurar o mantemento da obra social, anúnciase a venda sen asegurar sequer que a colección artística permaneza en Galiza
E vostede pretende convencernos de que é o mellor momento para vender. O mellor momento para quen, señor Feijóo? Para os contribuintes. Destináronse 9.000 millóns de euros de recursos públicos para sanear esa entidade e a súa venda vai permitir recuperar, sendo optimistas, o 15% desa cantidade. Iso sen contar os 600 millóns de euros roubados os estafados polas preferentes. 600 millóns do aforro dos galegos e das galegas. O que se vai facer non é outra cousa que socializar as perdas para privatizar os beneficios. Imputar ao conxunto da sociedade as perdas da banca para que logo os beneficios sexan para o señor Botín, para o señor Fainé ou para o Guggenheim. Danos exactamente igual. É absolutamente impúdico. E o mellor momento para quen, señor Feijóo? Para Galiza. Resulta que de todo o crédito que se concede no Estado, só o 3,39% beneficia a familias e empresas galegas, a metade do que nos corresponde por poboación. Galiza é unha das poucas comunidades que ten un maior volume de depósitos que de créditos. Sabe o que isto significa? Pois mira, o que significa é que somos fornecedores de crédito para outras partes do Estado. O que significa é que o noso aforro emigra. Súmelle a esta situación a venda dunha entidade que xestiona o 40% do aforro dos galegos e das galegas e concede o 60% do crédito. Como temos dito en moitos debates, o camiño expedito para o expolio do aforro dos galegos e das galegas. E mire, señor Feijóo, o que vai acontecer é todo un síntoma do papel que lle atribúe o Estado español ao noso país. Nova Galicia Banco vai ser vendida aínda que sexa unha entidade sistémica para Galiza. En cambio, Bankia, ese burato negro que absorbe a mitade das axudas públicas á banca, non vai ser vendida porque é sistémica para España. E ese é o noso problema como país, señor Feijóo, aínda que vostede prefira ignoralo. Que o que é vital para Galiza non é vital para España. Pasa co noso aforro, pasa co noso sector naval, pasa co noso sector eólico, coa nosa pesca, co noso leite, ca súa complicidade, señor Feijóo, porque vostede actúa como o cómplice necesario para o expolio deste país. Esa é a función obxectiva que vostede está desempeñando na política galega, señor Feijóo. O cómplice necesario para que se expolie este país. Sí, señor Feijóo. Mire, a crise, en contra do que dixo vostede hoxe pola mañá, claro que ten consecuencias agravadas en Galiza, froito da nosa dependencia. A crise en Galiza está provocando a destrucción de grande parte do noso tecido productivo. E non hai país que poida construir o seu futuro sen unha base económica propia. E vostede é cómplice porque as súas posicións condean a Galiza a irrelevancia política. E a irrelevancia política conduce a irrelevancia social e a irrelevancia económica. Mire, vostede pasou a vida xustificando a súa incompetencia, dicindo que Galiza non tiña competencias. É un auténtico experto en tirar balóns fora, en botar a culpa a outros. E, en cambio, non reclamou, desde que vostede é presidente da Xunta de Galiza, unha soa competencia e as que ten non as exerce e permite, ademais, que sexan sistemáticamente invadidas. Mire, vostede podía exercer en sumisión. O goberno galego podía exercer en sumisión. Pero exercer en sumisión cos instrumentos legais que ten na súa man, señor Feijóo, non poña esa cara de sorpresa. Exercer a insumisión cos instrumentos legais que ten na súa man. Podía recurrir á lei de costas por invadir as nosas competencias. Pero cal é o problema? Que vostede prefire que Ence siga contaminando a ría de Pontevedra. Ese é o problema. Podía recurrir ante o Tribunal Constitucional o copago farmacéutico, pero vostede prefire obedecer a Rajoy a defender os nosos enfermos. Ese é o problema, señor Feijóo. Podía
recurrir á liberalización de horarios comerciais, que tamén invade claramente as nosas competencias. Pero vostede prefire a ruína do noso comercio a incomodar a Madrid. Podía recurrir que a Unión Europea nos dite incluso o que se pode pescar nas nosas rías sobre as que a Xunta de Galiza ten competencias exclusivas, pero prefire ser obediente a Bruselas antes que defender os nosos mariñeiros. A súa posición conduce a Galiza á irrelevancia e a consecuencia é a destrución da base económica deste país, a ruína económica deste país. E mire, aínda que vostede, polo que comentou na súa intervención hoxe pola mañá, prefira seguir abrazándose a un cadáver, o Estado das Autonomías está nunha crise irreversible. Non son adiviño, señor Feijóo. Non sei como acabará o proceso aberto en Cataluña, nin o proceso que máis cedo que tarde de seguro que se vai a abrir en Euskadi. Pero do que estou certo é de Cataluña e Euskadi terán tamén máis cedo que tarde un novo estatus político, un amplo espazo de libre decisión. Pero vostede, en cambio, non fai absolutamente nada para que Galiza pinte algo nese proceso, porque está ao servicio de outros intereses, non está ao servicio dos intereses deste país. Vostede prefire ser o colaborador necesario para que se expolie o noso país. Porque non se trata de copiar, señor Feijóo, non se trata de copiar, trátase de ter un proxecto de país. O actual marco político, mal que lle pese, non dá máis de sí. Está esgotado. Non serve para resolver os problemas dos galegos e das galegas. Hai que superalo. Hai que ir cara a un cambio de réxime. Cara a un cambio de réxime co centro de gravedade en Galiza. Mire, frente ao tópico de que nun contexto de crise non toca falar de autogoberno, de dereito a decidir, de soberanía, non é posíbel correxir as brutais desigualdades xeradas pola globalización se non é apostando pola soberanía. Non é posíbel exercer a democracia sen soberanía. Pero, ademais, nun mundo globalizado, se non tes un poder político propio, non pintas nada. Outros deciden por ti. Resúmeo a perfección un bello refrán irlandés, o que tamén fai sempre alusión a miña compañeira Ana Pontón. As bandeiras non dan de comer, pero se non tes unha bandeira, cómente. Se non tes unha bandeira, cómente. Vostede que decía que non. Mire, vostede nunca se preguntou como é posíbel que a frota pesqueira galega teña máis dificultades hoxe para faenar nas augas comunitarias, nas augas da Unión Europea, que antes de que o Estado español entrase no daquela mercado común. Nunca se formulou esa pregunta. Nunca se preguntou como é posíbel que, mentres outros países incrementaron desde aquela notablemente a súa cota pesqueira, a cota pesqueira galega cada vez sexa máis reducida. Nunca se preguntou iso. Pois sabe por qué? Porque outros deciden por nós. Así de simple, así de fácil. Mire, póñolle outro exemplo. Noruega. Un país, por certo, que ten moitas semellanzas con Galiza. A pesca e o sector naval, sí, por suposto, ten moitas semellanzas con Galiza se tivéramos un poder político propio que apostase polo aproveitamento das potencialidades e capacidades do noso país. Non sexan tan ignorantes, perdón. Un país, mire, Noruega como en Galiza, a pesca e o sector naval son sectores económicos estratégicos. A pesca e o sector naval son sectores económicos estratégicos. Resulta que Noruega non forma parte da Unión Europea, pero é un país soberano que se preocupa, cando negocia ca Unión Europea, de defender os seus intereses estratégicos. E cal é a consecuencia? Que a pesca e o sector naval noruego cada vez pesan máis en Europa, xusto o contrario do que pasa con Galiza. Mire, señor Feijóo, pese a toda a retórica de galeguidade coa que encheu o seu discurso hoxe pola mañá, vostede é presidente dun país no que non cree. Vostedes din que non se pode vivir por riba das nosas posibilidades, cando o problema de Galiza é que nos impoñen vivir por debaixo das nosas posibilidades.
Claro que estamos convencidos de que Galiza pode, de que os galegos e as galegas podemos, por suposto, se outros non deciden por nós. Mire, temos un país que é un auténtico verxel, a terra máis feraz, máis produtiva da península. Vostede mesmo recoñecía na última sesión de control, aínda que cometese o atrevemento de atribuirse a feracidade do país ao seu goberno como se fora un mérito do seu goberno. Si, refírome a cando afirmou que en Galiza hoxe hai moitos máis pés de árbores que hai só 5 anos como un éxito da súa política forestal. E como non os vai a ver, señor Feijóo? Se está todo absolutamente a monte, como non os vai a ver? Se vivimos nun país tan rico que se pecha unha estrada e en 5 anos está comesta polo bosque, como non os vai a ver? Mire, Galiza, cando eu era cativo, era por sí soa unha potencia pesqueira mundial. A Galiza daquela chamábaselle la despensa de España, nun mundo onde centos de millóns de persoas non teñen comida que levarse a boca. Vostede preside un país que ten capacidade para producir moitos máis alimentos dos que necesita para o seu consumo. Pero cal é hoxe a realidade? Que a maioría dos nosos alimentos, dos alimentos que consumimos, son importados. Resumío con maravillosa retranca galega o Carrabouxo, ese persoaxe do grande debuxante Xosé Lois. Por que importamos leite? Porque non importamos nada. Non importamos nada. Ese é o problema, señor Feijóo. Galiza sofre aínda as consecuencias dunha integración no mercado común europeo feita de costas aos nosos intereses. Por iso o nacionalismo galego opúxose daquela a integración naquelas condicións, mentres todos os partidos estatais votaban a favor en Madrid. Galiza sofre as consecuencias dunhas políticas que favorecen o abandono do campo, cando todo o país avanzado fixo da transformación do campo un pear do seu desenvolvemento. Un sector primario que serva de soporte a unha potente industria agroalimentar. Un sector primario que asegure o desenvolvemento sostível, contribuindo a conservar a natureza, contribuindo á calidade alimentar, a manter un rico e variado comercio de proximidade. Pero para iso, Galiza ten que ter capacidade de decisión sobre os seus recursos agrarios e pesqueiros. Mire, Galiza produce o dobre de electricidade da que necesita para o seu consumo interno. Isto nun mundo onde a disponibilidade de enerxía é un factor económico fundamental. Pero o goberno español fixe unha tarifa eléctrica única para todo o Estado que impide que Galiza poida extraer beneficios da produción de electricidade. Foi un conservador, o señor Víctor Moro, señor Feijóo, quen falou do espolio enerxético de Galiza. E aínda por riba, o goberno español pretende repercutir na tarifa eléctrica o canon eólico creado por vostede. Cal será a consecuencia? Pois mire, a consecuencia será as nosas minas de lignito esquilmadas para alimentar centrais térmicas mentras Galiza tiña que apandar coa chuvia ácida. Os nosos vales asolagados para construir centrais hidroeléctricas mentres os seus habitantes tiñan que emigrar. Os beneficios da xeración eléctrica emigraron. E aínda por riba, os galegos e galegas teremos que pagar a electricidade máis cara. O mesmo modelo colonial que vostedes querían aplicar en Corcoesto e outros proxectos de mega minería. E agora ven este debate coa medalla de que separa Corcoesto. Mire, esa medalla hai que poñerlla a sociedade que loitou na rúa para parar esa barbaridade. Mire, hoxe falounos tamén de renováveis. Seguindo o seu estilo, veu con novas promesas para tapar os seus fiascos, os 14.000 postos de traballo que sei que iba a crear o concurso eólico. Pero o certo é que as renováveis eran un sector no que Galiza estaba a vanguarda, cunha imensa capacidade de crear emprego e de crear valor engadido. E hoxe está na ruína
por un decreto do goberno español que decretou a paralización das enerxías renováveis. Por iso, señor Feijóo, por cousas como estas, Galiza ten que ter capacidade de decidir, neste caso, sobre os seus recursos enerxéticos e mineiros. Mire, señor Feijóo, e xa vou concluindo, señora presidenta, os galegos e galegas, efectivamente, temos demostrado sobradamente termos iniciativa, capacidade de traballo, cultura de aforro. Pero para tirar proveito desas capacidades necesitamos unha banca pública galega que evite a emigración do noso aforro. Necesitamos unha política industrial que aposte por que os ciclos productivos se completen en Galiza e que aposte tamén por favorecer o consumo dos produtos galegos para acabar con situacións vergoñentas como que producimos leite e a maioría dos iogurtes que consumimos son importados ou que producimos o 50% da madeira do Estado español e a maioría dos mobles son importados. E para iso necesitamos un goberno que mire polo noso en vez de actuar, señor Feijóo, como un auténtico cabalo de Troia, subvencionando a deslocalización de empresas galegas ou facendo que os principais beneficiarios das contratas públicas en Galiza sexan os grandes grupos empresariais madrileños, con concursos a medida como van facer co complexo hospitalario de Ourense. Para tirar proveito das nosas capacidades, é necesario que a creación de emprego sexa a prioridade de verdade, non simplemente unha reclamación retórica, fortalecendo o investimento social e productivo en vez de desmantelalo, promovendo a conciliación e o reparto do tempo de traballo, apostando polo coñecemento, polo I+D+I, por afortalar as nosas universidades, porque o talento da mocedade contribúa ao progreso do noso país. E para facelo posible, señor Feijóo, Galiza ten que ter dereito a decidir. Castelao decía: nós non somos separatistas, vos sodes os separadores. Permítame, por tanto, que conclúa cunha última cita de Castelao, o das medallas, señor Feijóo. Nos comprendemos que a un galego, a un vasco ou a un catalán que non queira ser español se lle chame separatista. Pero eu pregunto, como debe chamarse a un galego que non queira ser galego, a un vasco que non queira ser vasco, a un catalán que non queira ser catalán? Estou seguro de que en Castela a estes compatriotas lles chamarían vos españois, modelo de patriotas, cando en realidade son traidores a si mesmos e a terra que lles deu o ser. Estes sí que son separatistas. Señor Feijóo, rectifique, non sexa traidor a si mesmo, non sexa traidor a terra que lle deu o ser. Moitas grazas. Aquí remata a intervención do voceiro do Bloque Nacionalista Galego, Francisco Jorquera, que comezou a súa locución cunha cita a Rosalía de Castro e rematou cunha cita de Castelao. Asegurou que el non vive